A Conselleira do Mar trasladoulle o ministro de Pesca de Namibia a súa vontade de manter e reforzar relacións comerciais no eido marítimo pesqueiro. O caladoiro do país africano é un dos tradicionais da frota galega. A Conselleira do Mar, Rosa Quintana, acompañou o ministro de Pesca e Recursos Mariños de Namibia, Derek James Klassen, na súa visita á fábrica que Iberconsa Sea Food Processing ten no porto de Vigo. Alí puxo de relevo as importantes relacións comerciais e de negocios existentes entre Galicia e Namibia desde hai décadas, especialmente no eido marítimo pesqueiro, e a trascendencia de mantelas e reforzalas en beneficio das dúas partes. O ministro de Pesca de Namibia que irá visitar Galicia e coñecer de primeira man as empresas que están tamén ubicadas en Namibia dende fai moitísimos anos e poñer en valor todos os proxectos de cooperación que con ese país estamos levando a cabo. Como ben sabedes, eu sempre o digo, o sector pesqueiro galego foi un sector pioneiro antes de que a Unión Europea establecera acuerdos comerciales con terceiros países, xa houbo os propios empresarios os que buscaron eses acordos, se ubicaron en moitísimos países, tanto de África como de América, e hoxe pois podemos falar de que Namibia ten un desenvolvemento social gracias en parte ao traballo que fixeron os empresarios galegos que foron ali a busca de posibilidades de pesca, pero tamén a instalar as propias fábricas no territorio namibio. A representante da Xunta tamén lembrou que a colaboración entre as administracións galega e Namibia é sólida desde hai décadas en eidos como a investigación, o que favoreceu o desenvolvemento das zonas costeiras do país. E tamén en todas aquelas melloras de formación do personal nativo de Namibia a hora de ter titulacións que lle permitan non só traballar a bordo dos barcos, sino tamén nas propias industrias. E hoxe, pois, se visitades Namibia, podredes comprobar como as fábricas que están instaladas naquel país son prácticamente iguais ás que temos aquí en Galicia, donde o desenvolvemento tecnolóxico tamén é moi importante e, por suposto, todos os criterios de calidade están establecidos en todas as plantas. Rosa Quintana subliñou ademais que máis dunha dúcia das principais pesqueiras galegas operan en Namibia desde hai anos e que o sector marítimo pesqueiro copa máis do 90% das relacións comerciais.